señoras e señores, son as 6:48, as 7 menos 10 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Recordade que temos un perfil de Instagram, tamén no Facebook, temos de todo no Voltas co Prato, así que, por favor, seguídenos, porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que son realmente impresionantes. As de hoxe molan moito. E sen máis dilación, imos chamar ao cociñeiro e a cociñeira. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Cambiaches a maneira. O cociñeiro e a cociñeira. Está innovando. Bueno, tío, é que a ver, Es un improvisador. levamos 700 e pico programas. Sí. E vale, tens que ter un estilo marcado ao inicio, para ti 711. Claro, fidelizas Medín. Claro, fidelizas ao espectador. Sempre dicindo da mesma maneira, sabes, e tal Sí, e sí, cual. Pois claro, trátase de fidelizar, pero ao mesmo tempo dar un pouco de Claro, xogo. claro. Un pouco de cal, un pouco de tiquitaca, arena. un tiquitaca. Aí está. Estudiaches para isto. Sí, estudiei para isto. Bueno, a ver, como estades? Ben, Ben, que bonitas as trenzas, Elfia. viste? Tes... Algo hai que ter. No. Mira, mirade. Mírate un pouco. Aí, mira. Que estilo, clase, elegancia. É boa cociñando, sobre todo, eso é importante. Mira, que trenciñas. E despois temos a Xulio que... Bueno, Eu estou aquí, como se llama de aquí para aterrizar un avión. tes o mismo moño de sempre, non? Claro, sí. Aí está. E ti? Eu non teño pelo, eu cada vez teño menos pelo. Señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Mónica da fermosa Illa de Arousa. Son Mónica, son de Illa de Arousa. Cando facemos os repolos, solemos facer con patacas, uns ovos cocidos e un cachiño de polo, un musliño ou así, aceite de oliva por encima para darle un pouco de sabor. O que queríamos era outra receta para ver se nos dá máis sabor a vida. Mando un saúdo a todos os veleros da Arousa. Estades vendo, señoras e señores, o cerebro de Xulio Mato. Carai, pois ainda Ostras, ten... É pesa, ten materia gris isto, ten materia gris. Bueno, pedíanos, está lombarda, non? Sí. Pedíanos repolo, que xusto é o único que non é repolo isto, non? Bueno, é unha variedade. É da familia, Son da familia. é unha col. É prima como ti de Begoña. Exacto. Iba a decir eu. Estamos conectados. Eso de lo presentado, é Estamos conectados. Aquí temos a nos maravillosos repolos, que é o que vamos cociñar hoxe, xa me deixaches perdido, Xulio Mato. E pedíanos a nosa Mónica que fagamos algo. E ollo que as receitas, porque as de hoxe son raras. No, raras. Xulio, Raro. A miña é super tradi. A miña ten 70 anos. Mira se 70 anos? 70 anos. Era a tua quinta. A tua quinta interior. Eso, da interior sí. Mira, é unha receita, despois che vou dicir exactamente onde é o restaurante, Pola da Llande. Eso chivaron, verdad? Sí, chivaron porque, joder, eu non coñezo o sitio, coñezo a receita. Vale. E lévano facendo 70 anos, como che dixen, e son follas de repolo que están cocidas e despois recheas. Hola! Entón eu voulle, pedíndolle permiso a Pola da Llande, vou facer a miña versión. Atención, porque imos facer unha receita asturiana, Sabemos que temos moita xente en Asturias que nos Sí. ven, que nos ve sempre, que nos viu ver, por exemplo, outro día. Pois é a nosa Aí pequena está. homenaxe. Arriba de vamos facer unha pequena homenaxe porque imos facer esa receita de Pola da Llande. Pola da Llande. Puela. Pola ou Puela, non sei. De Allande, é de Allande. Está dicindo a directora Puela, pois Puela, ou Puela. É que é un sitio que vai a Puela en directora. asturiano. Puela en asturiano. Pois xa está. Puela da Llande, si non que nos Como, que chama. van- Mira, que como van- noso querido, aí está. Viva Asturias, me cago en 10, aí está. Que van miles de persoas A comer. a comer a ese Pero sei que é sitio. unha animalada porque teñen 3 pratos e ti entras ali, Eh, cartos por diante e xa está, e comes o que queiras. Claro. Así funciona ese sitio. Sí. E gustan-nos eses sitios, moito. Moito. Lucía, ti que vas facer? Unha hamburguesa de repolo. O sea, sin carne. O que vai ser a hamburguesa é o repolo. Un poquinho de cebola e vais a facer unha salsiña de aguacate É que non sei por que sigues falando. Porque está explicando a receita. Pero xa acabou. No. Non digas eso que estamos en hora infantil. Vas a chamar hamburguesa a unha cousa que non leva carne? Non confías, Sí, claro. verdad? Non No, confías. Non. Bueno, pues nada. Eu prefiero eso que a Eura, por exemplo. Vale, vai estar interesante isto porque vamos a enfrontar unha receita tradicional asturiana co que saben comer os asturianos, Como pesa os nosos o cerebro de curmáns, contra unha hamburguesa que non leva carne.
Ah, meu vai recheo de carne, por certo. Non sei se o dixen. Pois, señoras, señores, imos ver a victoria ou a derrota estrepitosa de Lucía no Voltas co Prato. Cociñamos repolo, lombarda, non sei que é o que vai facer cada un deles. Marchamos con Xuli Mato. Vamos, levamos o repolo. Xa estou totalmente descontrolado. Sí. Estou descontrolado. Como todos os días. No, hoxe especialmente. Sí. Ostra, é que ainda por riba, vinho pan das hamburguesas son enanos. Sí, son... Xa non é que vai facer unha hamburguesa que non leva carne, é que ainda por riba... Escoita, pero é mellor que son de repolo. Que non leva carne. Canto máis pequeno, mellor. No, xa verás, eu teño un mogollón de curiosidade, seguro que vai estar moi boa. Eu confío plenamente en Pero si non lo dis nin convencido. Que confío plenamente en Lucía. Mira, non lo dis nin convencido. Lucía, confío plenamente en ti. Non hai... Quen yo cree? Quen yo cree? Ninguén. Eu non digo mentira. Que desastre, bueno. Mira, vamos con a miña receta. Esto hai que ter un poquinho de tino para que non nos rompan as follas. Ajá. Vale? Vámola sacando así despaciño. Xa podes facela ben, Vou a facer o mellor que dea. É unha homenaxe, as homenaxes... Mira, vamos facer un par, porque xa teña algunha escaldada, vale? Pero vouche explicar como fago. Mira, quitámoslle o nervio central que ten este que é máis gordecho, vale? Un cañoto. Cañoto. O nervio central, non quera ser protagonista de todo tampouco, Sí, sí. Quitámoslle así. Jústame, nervio central. É o nervio central. Estos son os nervios, este é o central. Nervio central. Madre mía. Hoxe, na televisión de Galicia... Para divulgador, que chama Cañoto, o nervio central. Segunda tempada. Sí. E aí dentro intento igual meter, como vai ser recheo, por exemplo, mira, aquí teño unhas sobras, é un xarrete guisado, vale? Vale. Un xarrete guisado que tenga, mira, ten as súas verduriñas. Ostras, ese xarrete xa se ponía así só. Mira. Mira, material, sustancia, estilo, clase, elegancia. Sobre o xarrete, entón digo, que vamos a facer? Pois vamos a facer un homenaxe aos veciños. Mira, entón, agua fervendo. Escáldalas, non? No, vámonos cocer. Vámonos cocer uns 10 minutiños, vale? Vale. Entón, deixámonos aí. Wow. Entón, agora, o que vamos a facer, mentras se nos van cocendo eso, vamos a empezar ca salsa. Vamos a facer unha salsiña que é unha española, pero versionada. A española leva zanahoria, cebola e allo porro. Eu voulle botar tamén tomate, allo... En serio? Non coñecía que había unha salsa que se chama española e que leva isto, Pois é unha das salsas máis... Non sabía, estás de coña. A ver, Xulio, como che teño que explicar que eu aquí veño a aprender? Xa, pero como dis que és divulgador, eu que sei. Porque eu divulgo despois de A ver, aprender. é unha das salsas básicas da cociña. A salsa española. Salsa española, e que leva? Mira, leva zanahoria, allo porro e cebola. Perfecto. Vale? E despois leva manteiga, fariña, pero eso non lle vamos a botar. Vale. Entón, mira, vamos a poñer aquí un par de dentes de allo. Vamos a facer unha salsa básica. Por qué? Porque temos aquí unhas verduriñas e vamos a aproveitar toda esta salsa que nos fixo o guiso do xarrete. Entón, con eso vamos a... Estás, Home, estou... Recordemos que Lucía pretende competir con isto, cunha hamburguesa de tamaño de nomo, así. De tamaño, nomo? De nomo, de nomo. pulga. De nomo. Sabes, así, é que non leve carne. Isto é un desastre. Ti non escarmentas, cada veces que levas nos fuciños e sigues esbarballando. Porque ti sabes tamén que isto hai que facelo na televisión. Claro. É que non sabe. Por certo, onte dixeronme que me chamache demasiadas veces ignorante. Que non me chames máis. Pero se me chamei eu, ignorante, a mí mismo. No, chamaches a mí. Sí, chamei, é verdad. É verdad. Non pasa nada, Eu pido disculpas en directo aquí a Xulio Mato. No, non tes que disculpar comigo. No. Por qué? Porque ti chamachemos desde a ignorancia. No, estamos sempre de broma, que non pensa a xente que nos levamos mal, que nos queremos moitísimo. De feito, cando mo escribiron, eu puxenlle... Non, pero el faino por ben, que é un ignorante. Bueno, vamos a deixar a Xulio aquí facendo a salsa española. A verdura, vale, despois xa chuvo explicando. Moi ben, pois imos coa non ignorante do grupo, que é Lucía. Veña, imos con ela. Ou sí! Porque hoxe Lucía baixou aos infernos da cociña de Galicia para... Que che pasa, Cañotas? Estás ben? Colleches a gripe. Que pasou? Que faz? Escurrilo. Rayeina co rallador. Escoite, eso vai ser o que faja de carne na hamburguesa. Sí. Non fai de carne, fai de Pero que non repolo. ten que facer de carne. Dúas cousas. Estamos con dúas cousas moi importantes e moi tradicionais na historia deste país. Primeira cousa, a cuaresma. Segunda, a operación bikini. Bueno, ante iso non podo dicir nada. Ante iso non podo dicir nada. Moi ben. Ahora, Moi boa. sin carne. Mira a cantidad de auga soltou, o repolo,
Sí, porque Carmen non soltou. Eu quería que soltara un pouquiño de vai quedar tenreiro, de porco. E pensa que despois vai ir fritidiño. Vale, sí. Crocante. Vouche dar un botiño de confianza. Vale, un pouco. De momento, a xente da casa que nos chame. 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar. Para que? Bueno, vou preguntar. A hamburguesa con carne ou con repolo? Vos que credes que estará máis bo? Así. Diferente. Que pensades? Diferente seguro. Diferente seguro. 664-483-419, chamade, porque ademais repartimos cartiños, como sempre. 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión das hamburguesas de repolo. De repolo? Sen carne. Mira, temos Escurrido. aquí o repolo escurridiño. Estamos pochando ben esa ceboliña cun allo. E aquí imos ir incluindo un poquinho de sabor. Pois espera, que vou chamar a Mónica. Vale. Entón ven Mónica, explícalle tamén a Mónica, Perfecto. e xa nos rimos de que o teu non leve nada. Vale. Os dous. Todo ben? Sí? Sí. Vale, pois señoras, señores, vamos recibir cun fortísimo aplauso a nosa convidada do día de hoxe, que non é outra que Mónica da Illa de Arousa. Un aplauso para ela. Hola, Mónica. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, Ay, qué bonita é a illa. muy bonita. Además, sabes, hai un problema na illa. ¿Por qué? Porque non se dá comprado ali, é imposible. Está todo polas nubes. Vas ali, queres comprar... Sodes tanta xente ali xa que non se dá nada. Non somos tanta xente, ven moita xente. Eso tamén é verdad. Demasiada. Ven moita xente. Demasiada, ás veces, vaya. Bueno, Mónica, mira, nós temos hoxe repolo. Vale, Vale. para ti. E temos hamburguesa. Vale. E Lucía vai explicar como fai unha hamburguesa sin carne. Con repolo, Con repolo? Mónica. Con repolo, unha Nunca ceboliña comestes con pochada. espinacas, pois con repolo. E unhas especias, mira, un poquinho de cúrcuma, que é boísima, un poquinho de orégano e un poquinho de pimenta negra. Cañotas, non chores, E agora imos incorporar esta ceboliña pochada. Mónica, Non pinta tan mal. a que pinta ben? E agora Pinta, pinta. botamos uns ovos, 3 oviños imos lle poñer. Ah, iso vai ser para que amalgame, non? Como dixo Liumán. Vale. Ai, como aprendes. Claro. Claro. Ole. Mesturámolo ben. A ver, a min que conste que o de meterlle a cebola así pochadiña e máis Sí, meter... a cebola pochadiña está moi boa. Sempre aí queda ben, verdad? Sí. E máis meteu yo al botarlle cúrcuma e demais, así algunha que outra especie, home. Vai dar sabor. Además, o repolo aquí gusta a todo o mundo. Sí, a min, sí. sabe? A min gústame moito. Hai quen ten unha loita entre o grelo e o repolo. A min gustan os dous, pero teño que recoñecer que o repolo A mí gusta máis o repolo. no caldo, É con que- carne, con peixe, solo, o forno, É que, salteado, Mónica, en hamburguesa. eu Dígame. non sei se lle estás poñendo boa cara ou mala cara á receita. No, a ver, todo é cuestión de probalo, non vamos a opinar así... Ah, no, podes opinar o que queiras agora, Desconfía, pero... eu estou encantado de que opine como lle dé a gana. Ti opina como queiras. Eu opino que, bueno, que lle vamos a dar unha oportunidade. Vale, non te vexo moi convencido, pero pareceme ben. Veña, vamos ver o de Xulio Mato. Arrímate a don Xulio Mato a ver que proposta trae este home. Benvida. Mira, pois ver. vouche contar a miña proposta. Mira, bueno, aquí estou facendo unha salsiña, vale, con verdura, allo porro, cebola, allo, cenoria e tomate. Eso vamos deixar que se poche e despois xa vos conto que fai. Aquí estou cocendo unhas folliñas de repolo como isto, porque vou rellenalas con estes restos que teño aquí de xarrete. E despois vou no rebozar Ole, e vámoslo fritir. ole. Entón temos a salsiña de baixo e o repolo recheo con todo este guiso que temos aí para rellenar o... Para rellenar... Mira, Xa me vamos. está mellor pinta. Ves? Home! A ver, serei eu o tolo. Serei eu o tolo. Isto que? Ves isto e dis ti, home. Xa está mellor pinta. Isto cómelo para ir despois á Pero leira. bueno, despois vamos a ver... A leira os ti non sabores. vas. Mano, ti isto cómela despois se tes que ir, eu que sei. Pero a leira ti non vas, cañotas. Peti de que vas? Ti a leira non Tes que ir vas. plantar maceiras? Joder, que pesado. Plantou 7 maceiras e leva... 70... No, 720, que 70. 720. Bueno, mira, agora que vamos a hacer é, para axudarlle aquí a esta que non se nos agarre moito, vamos a botar un chorrete de coñac, vale? Ole. Esta vez non flamexamos, porque ainda temos aí algo de caldo da verdura, vale?
Vale. E vamos deixar, para que nos axude a que coza, que vaya cocendo. Entón, agora, mira, vamos a enseñar, explicar como vou facer o recheo. Jules, pregunta, eso que dicías ti que é unha salsa española, fais exactamente non así, é unha salsa española, vale, non, vale. é unha versión da salsa española. Vale, é unha versión. É unha versión da salsa española, sería pochar a verdura, botar o caldo, deixar cocer, despois o ben trituramos, o ben coamos, e facemos un arroz que é manteiga con fariña, e despois ligaríamos esa salsa con eso. Neste caso non vamos a facer así. Perdíme no segundo paso xa. Bueno, mira, o que vamos a facer agora, este xarrete que me sobrou, vamos quitar a carne e a verdura por aquí. Porque Laura o que quere aproveitar... Vamos a aproveitar isto todo. Claro, a salsiña toda. Claro, toda esta salsiña, mira, Claro, ves? Home, este jugo de carne que temos aquí, eso é o que requiere, aproveitar todo. O de Xulio vai moi lanzado, Carmen? este jugo Oi, é co que Mónica, vamos a perdón. terminar esa salsiña, vale? Mónica, eso vai lanzadismo, Sí, Esto sí, vámoslo desmigar todo e vai ser o recheo do noso repolo. Que che parece? pareceme ben. Mónica, vouche facer a pregunta de rigor porque é obrigatoria. Por guión teño que facer, vale? Vale, porque eu... Por estrutura do programa teño que facer. Vale. Cal das dúas receitas levarías ti para a Illa de Arousa? Eu, a de Xa aquí está. del... Xa está. Vou-te mandar á zona de sufridores, vale? Despois chamámoste. Veña, para, un aplauso para Mónica, Moitas que vende gracias, de Illa de Mónica. Arousa, está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Señoras e señores, hoxe cociñamos repolo perdándolle ao miolo, facemos dúas receitas ben curiosas. Porque en caldo e cocido xa sabedes todos os trucos, o sea que non vos vamos contar nada. Esta hortaliza é case universal, cultívase con éxito en zonas tépedas de todo o mundo e tamén se dá bastante ben nos trópicos. A variedade máis popular é a branca, pero está a lombarda, a vermella, a de folla rizada. Aquí témolo de sempre en hortas e cociñas, pero tamén o hai na China, en Exipto ou en América. Na antigüedade, hai uns 2000 anos, pensaban que axudaba coa digestión e coa resaca, cousa bastante curiosa. Sexa ou non sexa así, moitas receitas que se fan con repolo son famosísimas. O chucrut alemán, os roliños de primavera propios da cociña asiática. Hoxe non temos lonxe, ou non imos máis ben tan lonxe, e Xulio cociña unha versión dunha famosa receita asturiana, e mentre Lucía fai a hamburguesa... Vai, fai. Non teño moi claro que fai, pero non bota carne. O sea que para min leva todas as de perder. A vos, que vos parece? Contádenos como sempre en @voltascoprato, aí estamos, agardando porque digades, Lucía, que faz? Veña, vamos con Lucía. Todos xuntos, Galicia. Lucía, que faz? Lucía, que faz? Algo que non é tontería, gallotas. Que está la caga. Lucía, que faz? Que faz? Mira como vai collendo algo de xeito, A ver, velo así, E que? pinta ben, pinta Mira, bonito. mira que sabes? teño aquí. Ah, bueno, vale. Un poquinho de xamón. Claro, porque Lucía, como vía que levaba todas de perder, dixo, voulle cimbrar un pouco de xamón, non? Exacto. Claro. Ímolo picar así picadiño e ímolo botar aquí na tisola. Ostras, vale. Pasado pola tixola, Que se poña así un poquinho crocante. Vale. Así xa me animo hasta eu. Así. Están quedando Moi ben. bonitas, Sí. Moi ben, Lucía. Vale, isto pareceme aceptable. Polo menos aceptable. Entón, Vai quedando así. a hamburguesa de repolo, entendo que tes... Que pasa, marchouche ou non? Tens que dar máis caña? Non, vai indo. Vale. Vai indo. Para a hamburguesa de repolo, Galicia, que vos parece? Queremos saber a vosa opinión sobre esta hamburguesa, vale? Así que, por favor, chamade. Ti pola no restaurante. Esta non, pero poño unha de garbanzo. Pero pa xente que non come carne. Hai xente que come carne e hai un día que quere unha hamburguesa de garbanzo. Cando? Moitos días. Que diso? La Visilia. Mira, estou seguro de que lle preguntas a toda a xente que che pide se come carne ou non, e o 99% dinche que non come carne. Lucía, Andas ti moi rápido coas porcentaxes. Lucía, E non son cousa de tontería, Lucía, eu ao mellor un día que estou mal do estómago digo, dame eso. Mira, aguacate gustache. Aguacate sí. Voulle facer unha salsiña de aguacate. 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 O novo nome do aguacate. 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 Moi ben. Con Que yogur salsiña e con un yogur. pouquiño de lima. Oh, que guai. Imos Ves? poñer así. Mira.
todo iso de aí a yogur, botaslle o aguacate, o aguacate por riba. Non digas máis, que vou volver a dicir que me confundes. Yogur grego, que é máis cremosiño, sen azúcar, por suposto, natural. Eso. No, Poñemos así. está bonito o tema porque non lle bota carne, pedes por cima o yogur grego, que é o que máis azúcar, máis grasa ten, verdad? Sin azúcar. Moi ben, moi ben, moi ben. Este sin azúcar. Bueno, perdón. E ademais Madre mía, o que yogur é ignorante. probiótico e boísimo, sabe todo o mundo. Sí. Probiotísimo, probiotiquísimo. Menos ti. Bueno, vamos a deixar a Lucía preparando a súa salsiña e imos con... Estás pasando con Lucía, De Allende. Estás pasando con Lucía. Ahora tamén... ¡Ostras, que temazo! Y sin ser su bandera, Benvido a Asturias. cobado Disco. las antinas, más bonito. Dios, qué temazo el Melendi, Lo bello Melendi. Oh, cómo quero ese home. Pois eu quero máis Asturias. A mí, Melendi non é moito. Bueno, mira, A ver, parto a folla en dous, vale? Vale. E ti dirás, e por qué? ¿e por qué? Porque ahora bonas así a acoplar, Vale. unha en riba da outra, para que me faga un poquinho máis de corpo aí no medio. E ahora collemos unha culler do recheo, botei un poquinho de salsiña aquí no recheo tamén, vale? E vamos salgar por dentro. Vale, en esencia é unha receta de aproveitamento. Claro que Porque é un xerrete que lle sobrou. O que pasa é que esa xente, se ten tantísima xente ali a comer, terá que facer os xerretes proceso para isto. No, é sobre todo o xerrete dun día para outro valche. Claro que sí. Vas sempre facendo Bueno, xerrete, vai quedando xerrete. O tema, que teño moita plancha. Vale, mira. vale. Paquetiño para a fariña, vale? Vouche facer outro. Vale. Imos coa pregunta de concurso mentre Xulio Mato fai o segundo paquetiño. De que concejo asturiano é a receita na que se inspira hoxe don Xulio Mato? De Allande. Allande ou Allende? A ver. Allande. No, Allande. Allende los mares. Vale. Este é Allande. Allande. Sí. Allande. De que concejo asturiano é a receita na que se inspira hoxe don Xulio Mato? De Allande. 664 48 349, chamade, temos 50 euriños en xogo, repartimos cartos, somos boa xente, Buah. metémonos con Lucía porque fai hamburguesa que non leva carne, No, meteste ti. sea o que queirades, estamos aquí pa vos. Meteste ti, Mira, a esta botella tamén un poquinho de viño tinto. Mira como xa vai collendo corpo, ves? Ahora cheira a viño, non? No, pero ten que ule, evaporar ben o sí, alcohol. pero ule ben. E ahora que vamos a facer aí, lle vamos a botar o caldiño que o tiñamos aí caldiño reservado. Este Entón ahora é todo Este é o sabor, caldo- sabor... O caldo do xerrete. do xerrete, Vale, o caldo do xerrete, ou un caldo que teñamos pola casa, un guiso que fagamos o que queiramos, vale? Entón agora, que ferva aí. Moi ben. Fariña. Espera, vou... Que xa non Xa sei non ni como... sabe, xa non sabe que facer. Xa non sei ni que facer, Xa non porque sabe. teño... Mira, Vale, fariña ovo, pasámoslo por fariña e ovo, E valo con cuidado, fritir. porque e vámoslo rebozar, Rebozar, a vale, ver se sí, non se nos perdón. abre. hola. Isto ahora xa é Sí. un pouco paquete delicioso, Hombre, isto é un Paquete delicioso. paquete voy a contar. Paquete. Se non digo toleo. Pa que imos contar algo a xente se podemos falar con ela? Imos a Cangas. Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben aquí, querido. Santiago, antes de nada, a pregunta de rigor. A hamburguesa sen carne entra nas túas posibilidades, sí ou non? Por supuesto que no. Por supuesto que non. Aí está. Galicia, enténdeme. Santiago de Cangas do Morrazo é un home feito a dereito. Así me gusta. Ves? Moi ben, moi ben. Bueno, Santiago, veña, por 50 euriños quero que me digas o concejo asturiano do que é a receita, bueno, a variación da receita que fai don Xulio Mato. É Allande. Moi ben, Moi ben. aí está, un aplauso para Santiago que leva os 50 euros. Moi ben. Grazas. Santiago, moitos parabéns polos 50 euros, sobre todo parabéns por ter xa un oco no meu corazón por defender a hamburguesa con carne, vale? Moitas grazas. Veña, chao, un bico. Chao. Hasta logo, chao, chao. 50 euros que marchan para a terra de Merchirodal. Sí. Pa Cangas, Moi ben, gracias por chamarnos. Bueno, Que, fritimos? Que vamos a facemos? Veña. Fariña, ovo, e Bueno, ahora rebozamos. vamos, sí. En realidad rebozamos. Vamos a rebozar e ahora con cuidado para que non se nos desmonte o tinglao, vale? Vamos. Ala. Hola. Rebozadísimo, Que bo aspecto. O rebozado vai nos axudar a que faga un poquinho de corpo tamén. Como ves? De maravilla. É con carne, No, pero non é pola carne, é que... O sea, sí, pero non é só pola, non é só pola carne. Pero é que me resulta moi curiosa a receita, gusta. Sí, a mí tamén me chamou a atención, E de feito, creo que en próximas datas vou ir a Asturias Sí.
Entón igual vou a unha parada, Na ruta igual vou a... Allende. Allende. Ti vai Allende, ti vai Allende. Sí. Allende, sí. Allende. Moi ben, pois... Vamos a deixar un poquinho máis. Por vamos deixar a Xulio aquí mentre remata de rebozar ese repolo que ten un aspecto maravilloso. Esta verdura casi... E imos con O Lucía. que vou facer é triturar, vale? Patacas novas, Repolo de tantos, e máis hamburguesas en carne. e máis cebolas, e máis cebolas. Arroz con chile. Está o público animado porque ve que Lucía está decaída, así que, señoras e señores, vamos a dar un aplauso a Lucía Vázquez, porque ben o Non merece estou tamén. nada de caída. Ben o merece. E vou vos dicir por que o merece. Porque incluso a xente que se equivoca na vida merece unha segunda oportunidade. Mire, se se queimou. Non se queimou nada, non empeces, Se está negro eso. Se Está negro eso, Lucía. Tan preciosas. Saberás, co pan, a salsa de aguacate, o xamonciño. Vou ir montando. Sí, eu quero ver como queda eso. Gustoume o detalle de que o pan cantáchelo onde fixeches o xamón. Sí. Para que teña aí está, ves? Na tixola onde fixo o xamón, Aquí está todo. porque todo lle quere está dar máis sabor á controlado. carne, entendedes? Dalle coa carne. Claro. Mira. Salsiña de aguacate. Non lle Hamburguesiña. chames hamburguesa. Hamburguesiña de repolo. Di bloque de repolo. Hamburguesiña de repolo. Non penso rectificar. Vale. A ver, bonito é, porque parece unha hamburguesa. Parece porque é. Vale. A ver outra. A ver, será bonita, Mira que chulis. O sea, estáme Quedan dando... chulis. Estáme dando ganas de Sabes que de creo? comela. Que isto, para esos chiringos maravillosos que teñen na illa, que son do mellor que hai no país. É verdad. É verdad. Isto, sales ti da playa, Como che gusta vender, verdad? había que ver se ti dicías que non. Sí. Tens razón. Gracias. Vamos a dar un aplauso para Animalo. Vamos a dar un aplauso porque... Vou pasar por Xulio Mato, por unir a carne, e despois vou falar co público do Voltes co Prato. Veña. Hola, Xulio. Hola. Mira. Mira, xa estou triturando a salsa, mira que chulada. E Ole. ahora vamos sacar as dúas primeiras. Mira, Moi ben. tachán, Ostras. Mira que bonito. Isto é un que boa tachán en pinta. toda regra, Moi ben. Cheo de xarrete Ole. e cunha salsiña que vamos, que o que facemos é potenciar. Isto xa case nos valía que a propia salsa do xarrete xa nos chegaba, Xo fago eu. Tachán! Tachán! Aí. Veña, vou con Mónica de Illa de Arousa, despois volvemos con Xulio Mato. Vamos Ben. co público, Quiero una hamburguesa, guisa. Aí está, das palmas. Mónica de Illa de Arousa. Bicho que lixo, Tiene escoitats pedixo. Estas hamburguesas son maravillosas para os chiringuitos da Illa de Arousa, que son os mellores do país. Dixo. Hombre, os Vendendo, chiringuitos sí, o que venden dentro non sei. Pero se levas a hamburguesa dela... Ah, Mira, Tamén pode ser. estánse vendo aí as dúas receitas na casa. E a de Lucía, a verdade, que vista así, vista ten boa vista. vista tan boa vista. Tan boa vista. Sí. Está Pero a min os ingredientes apetécenme máis os de Julio. Sí. Viste a cara que puxo. Porque xo decía. Mas dixo como... Vamos a preguntar ao público. A ver, a xente que está aquí, por favor, vamos facer unha enquisa rápida. Os que pensen que o de Xulio Mato vai estar máis bo, que levanten a mão. Que levanten a mão, quen pense que o de Xulio Mato. Bueno, atención, hai bastante división. E os que pensen que Lucía Vázquez fixo unha hamburguesa de verdade, que levanta a mão. Ostras! Cuidado, Lucía, que ao mellor o futuro está nun chiringuito na Illa de Arousa, Cuidado. E non será por falta de chiringuitos na Arousa. Por eso. Veña, vamos ver a Xulio Mato. Vas comigo? Vamos. Pois veña, un aplauso para Mónica de Illa de Arousa, que está con nosco, no Voltes co Prato. Ponte aquí, Mónica, por favor. Aí temos eses repolos, eses paquetiños de repolos que fai Xulio Mato e que ao mellor tamén valen para un chiringuito. Xulio. Tamén, hombre.
Isto vale para calquera lado. Este vale para chiringuito, eh? Seguramente Isto vale sí, para calquera para sitio. Pois mira, vamos a poñer. Entre os dous fan o agosto. Sí, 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 sí. Mira, Entre vamos. as hamburguesas e o... Xulio, Poliño. dalle aí. Base ca salsiña que temos, vale? Ajá. E agora collemos un destes por persoa, penso que é suficiente. E aí o vai. Entón, xa temos un platiño Ole. Ole. moi chulo. Moi Que chulo. vos parece? Bonito é. Pois, Bonito señoras e é señores, este, imos de dar un aplauso aos Esperemos que cociñeiros do estemos. Voltas co Prato porque son maravillosos e imos probar. Veña, vamos alá. Vamos a probar. Vamos probar. Ponte aí, por favor. Aquí, Mónica. E aí está, aquí, por favor. Aquí. E aí están xa as hamburguesas tamén de Lucía, que veremos a ver como están. Mentras tanto, pregunta de Pues están concurso. preciosas, eh. Cal é a única carne que leva a hamburguesa de Lucía? Xamón. É ruín, Por 50 euros, cal é a única carne que leva a hamburguesa de Lucía? Xamón. E po que leva, nin merece a pena nombrar. Pero bueno, aí está. Cal é a única carne que leva? Xamón. 664-483-419. Agora sí, Mónica, proba cando queiras as dúas receitas. Aí vai. Vai comezar pola hamburguesa, non hamburguesa. Aí está. E quen sabe? Ti vai dando. Nós repartimos cartillos. Ben pintada, Imos á verdad Coruña. que ten moi boa pinta. Carmela, que tal? Boa tarde. Sí, diga, No, dime ti, que chamache ti. ¿qué te digo? Pois, ¿Qué me pregunta? pois Carmela, dime que tal estás. Nós somos do Voltas co Prato, dime. Con la hamburguesa de Lucía. Ah, non sei. Gustache, Sí, sí, gustache a eso. hamburguesa? Lucía fixe unha hamburguesa de repolo. Sí, E vale. despois tostou pan Ajá. e fixe unha salsa con yogur, aguacate e... como te chaman? Xamón. Xa está. Vamos a probar outro cachín. Carmela sabía absolutamente toda a receita de Lucía. Sabía máis que a ti. Moito máis. Pois moi ben, mandamos os 50 euros e non che facemos a pregunta, vale? Moi ben. Acertei ou non? Si acertaches. Sí. Perfectamente. Bueno, Carmela, Moi ben. mandamos un bico moi grande. Moitísimas grazas por chamar. E si tes que E escoller... outra voz. Si tes que Eu escoller... vexo todos os días desde que empezou. Vale, Moita- porque me encanta a cociña. Moitas gracias. Si tes que escoller unha receita, cal escolles? Veña, si algunha collín. Veña, Vale. Boas Pues nada, tardes. Carmela, un bico. outro. Chao, maravillosa, Carmela. Ela, o que quería dicir, dixo, xa está. Ese Pero era está. cun dello programa, porque as receitas aprendes todas. Dixo que aprendía moito desde o principio, dixo, Sí, que había todos os programas desde o principio. Sí. Iso é. E Mónica probou dos dous pratos o que quixo, así que Mónica da Illa de Arousa, a impulsora dos futuros chiringuitos, vai nos dicir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe. A hamburguesa! A hamburguesa! Bueno, señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas do a voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao!